Eu son Chema, son de Camariñas, estón facendo aquí, xa hai 15 anos que estón aquí facendo estas gameliñas, fago os cabazos, nasas para coller o pulpo, que hai pouco pulpo, teño nasas tamén para lámparas de casa, e aquí traballando aquí pouquinho a pouco, aquí peixes e cabazos e todo, non? Eu, ao principio, era mariñeiro, empecé aos 9 anos no mar. Pero viña do mar, iba para a escola, despois fun avanzando, fun para mercante, para ganar para ese barquiño que está aí, eu máis o meu irmán. E despois, cando ganamos, viñamos para Camariñas de novo, eu era patrón, meu irmán era motorista, e si, luchando a vida. No principio íbamos ao cerco, que collemos sardiña, xurelo, o querón, o mocarte, ese era no verano, e no inverno íbamos a estas nasas do pulpo e máis da nécora. E si, luchando a vida, pouquinho a pouco, por aí. Empecé porque había un amigo que xa morreu. E levámoslo un día a La Coruña. E despois viñamos de volta, el xa estaba algo así, algo enfermiño e tal, e propúxome de quedar aquí. Pero vin un día con el, non gustou nada. Pero despois, antes de morrer, prometíme que se quedara, eu dixenlle que sí, malamente, pero bueno, dixenlle que sí. Vale. E despois, os 2 anos aí quería marchar, pero se non fora pola esposa que me insistiu que quedara tal, e bon, quedei. E agora, maiormente xa non salo daqui, porque non me don sin estar aquí. Porque eu traballei sempre, e traballei hasta morrer, traballar hasta morrer, claro, se podo. E agora non hai que me saque daqui, porque me tratan tan ben que non hai que me saque daqui. Aquí estáse ben, falo ca xente, se me preguntan, xa lle digo eu como se fan as maquetas ou algo así. Eu teño aquí un obradoiro aquí abaixo, no mes de julio hasta setembro, temos todos os artesanos, e cada un ten a súa semana. E cada semana fai un. Eu chamo os chavales aí abaixo, ao concello, apúntense, por lo menos son 25 ou 30 ou máis. E vou explicando así, pouquinho a pouco, levo as planchas, eu donlle as peças, e os chavales vanme explicando eu, os chavales van facendo como eu explico eu. E se teñen algunha dúda, pois explico eu como é. Van facendo pouquinho a pouco. Esta barca foi a primeira, as primeiras que hubo, porque era todo propulsión a remo. Estas foron as primeiras da Costa da Morte, cando era todo propulsión a remo. Eu xa non o fago por dinheiro, xa vos lo digo. Eu fago por amor o arte, porque me gusta facer estas barcas. Eu son Gloria, son a muller de Chema. Ao principio empecé un pouco traballando con ele é maquetista. En algunhas partes do traballo si lle axudo. Agora estou como, digamos, unha especie de becaria aquí traballando no Castillo en Vimianzo, en Liño de Galicia. Eu creo que todo o traballo, sea en artesanía, sea outro tío, sempre ten, uns beneficios
tamén ao mellor unha parte que non é que diga que sea mala, que non sea positiva. Eu creo que nunha parte mala tamén lle podes encontrar algo positivo. Eu, na experiencia propia, tanto por Chema e por min, para min a artesanía me dá unha calidade de vida impresionante. Quero decir, eu son dueña do meu tempo, Chema é dueña do noso tempo. Quero decir, temos unha calidade de vida, como mellor se tuveras que regirte por un horario, pois sería moito máis difícil. Vamos a ver, eu o que comentaba antes, se Chema algún momento pois te cansas ou dices, bueno, pois agora neste momento me agobia moitísimo, o deixo, ou que tes que ir a facer un viaxe, paras, quero decir que me dá unha calidade de vida que ao mellor noutro tipo de traballo non teríamos. Eu vexo en beneficio. Outra, vivo nun sitio privilegiado que é Camariñas, entonces se eso xuntamos aquel ou a parte do seu traballo tamén recuperou en sí algo que foi moi importante en Camariñas no tema do mar, que foron as primeiras digamos, barcas que se usaron antes de que aparecera a fibra, do que nos, quere decir, el xa vos dixo que non era moi favorable a fibra, non podemos decir eso. Vamos a ver, as cousas modernizanse, o mundo cambia, hai que actualizarse, pero volver un pouquiño a vista atrás fai nos recordar. Ela acórdase moito de cando empezou con seu pai, cando era pequeno, da súa primeira gemela de madeira, e eu creo que tamén agora na generación na que vivimos temos que volver un pouquiño a vista atrás, porque aprendemos moito. A veces creo que queremos vivir tan deprisa que nos olvidamos que ver a vista atrás fai que a vida merezca a pena. Eu xa che digo, no tema artesano dele, ao mellor outros artesanos que fales con eles non verán beneficios, eu vexo un beneficio total. Temos calidade de vida, temos tempo para nós, e faz algo que che gusta, recuperas algo que foi moi importante nesta zona, como foron as primeiras barcas que se usaron para pescar, e si se pode vivir deso, que che digan que non é certo. Ademais, a parte de poder vivir desto, se o levas a nivel xa de velo como negocio, si se pode. Eu creo que todos, cando empezas ao principio calquer negocio, calquer cousa, calquer proxecto que emprendas, sempre che vai a parecer difícil, pero eu creo que vas dando paso a paso, vas andando e vas ganando quizás en autosuficiencia, de dicir, podo facelo, son capaz de facelo, lle estou enseñando a outra xente algo que foi moi importante e ao mesmo tempo sigue sendo moi importante para min. Eu vexo todo beneficio, non sei o que vos dirán os demais, pero bueno, para min é todo beneficio. O meu marido é feliz, traballamos nun sitio maravilloso, pouco máis vos teño que decir. De feito non lle vou encontrar ningún, así que